tiếp đêm để Benvidos un día máis a Cotío Como xa sabedes, o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nos o conselleiro de Cultura do Concello de Carballiño, Diego Fernández, para falarnos de, bueno, como está agora mesmo a cultura, xa que vimos que este fin de semana se relaxaron as medidas restrictivas no Carballiño e tamén para adiantar como será a campaña deste Nadal e todos esses proxectos que xa están en marcha. Que tal, Diego, como estás? Ben, ben, con con esperanza uh -huh. e eh, e tamén pois eh con con moita prudencia a hora de, de tomar decisións porque sabemos que vimos de pasar un trago duro e eh, agardando pues, que isto remonte sanitaria e económicamente. Bueno, vemos que esta fin de semana xa se levantaron moitas das restriccións do Carballiño, estamos un pouco máis aliviados. Eh, bueno, tamén algunhas actividades culturais xa se retomaran un pouco antes, como por exemplo o Cine Club. Non sei se si xa podemos adiantar que pois, é hora de retomar, aínda que sexa con pequenas cousas, actividade cultural. Ben, eh, efectivamente xa hai uns días que comezaron tamén eh, potiños ca uh -huh. a súa exposición fotográfica Eh, que se pode visitar en varios locais da, da, do Carballiño e tamén esa exposición que teñen na, na sala de exposicións uh -huh. do, do Auditorio Municipal. Tamén temos a, a, a Cine que, que xa comezou a, a proxectar. Estuvemos tamén con ese cine amador, con ese teatro amador por parte de, de Tiruleque Teatro. E este mes de dezembro, pois, eh, agardamos que se podan levar con normalidade tamén outras actividades, actividades do eido Eh, en canto ao teatro infantil e eh, algúnas musicais e eh, que se poda pois xa achegarse un pouco a normalidade tendo en conta eso as restriccións que hai e eh, actuando con responsabilidade, pero a cultura Ten que, ten que funcionar porque, dentro logo, pois, é un elemento máis que nos axuda a facer máis levadeira esta situación. Bueno, entonces podemos adiantar que esa programación de Nadal poderá ser un pouco máis ampla do que tiñamos previsto, con pois como ti diz, pois actividades infantis en da que sexan máis reducidas ou un pouco restringidas, non? Sí, sí, sí. eh estamos traballando un poquio pues, eh, en que se podan levar a cabo pois pues, actividades, xa digo, reducidas de pequeno formato, uh -huh. pero que como pasou no verán, pues, eh que podan pois pues, axudar a, a, a facer máis levadeira esta situación e, e tamén pois, co mundo da cultura que é un mundo importantísimo non se derfaga porque uh -huh. hoxe vemos que un sector dos máis afectados eh, obviamente eh, no Carballiño pois, a hostelería e o comercio pois, están a pasar un mal trago pero en drogo pois, a cultura Tamén, tamén está a pasar un mal momento e eh, hai moito temor no sector porque se poda chegar a desfacer parte do seu tecido e eh, penso uh -huh. que entre todos pois, debemos colaborar en facer a cabo en a cabo de actividades xa digo con responsabilidade, prudencia e, e cumprindo a lei. Bueno, sabemos que este ano non ímos a poder vivir pois eh grandes actos como pois esa chegada de Papá Noel ou Reis Magos, non haberá esas cabalgatas, eh, pero bueno, pois intentaremos facelo de outro xeito, non? Si, sí, xa hai unhos meses que que nos puxamos a traballar un pouco na idea de que os rapaces non podían quedar pois, pues, impedir os seus desexos a, uh -huh. as autoridades pertinentes neste caso, o <laughs> Papa Noel e os Reis Magos eh, éramos conscientes de que, pois, pues, un pouco, pois, pues, esa gran chegada a, eh, a gran recepción tamén que se facía aos Reis que xa se había convertido un pouco pois, pues, nun día señalado no calendario de moitísima xente, non só do Carballiño senón da comarca do ou de Galicia Eh, entón pois decidimos apostar por un modelo de telemático onde a, a través dunha videochamada uh -huh. os rapaces e eh, previa inscripción nunha plataforma pois poudan poñerse en contato e eh, as formas estades. Bueno, vemos que esta plataforma, eh, se non me equivoco, estará dispoñible a partir do 25 deste de mércores. Eh, eh, bueno, pois animamos un pouco a todos a que o fagan. Eh, sabemos que pois haberá máis ou menos como eh 2 milleiros de de rapaces do Carballiño que poderán acceder a ela, verdade? Sí, bueno, 2 milleiros de de pais, ou millor pero son sí. mi, mi, mil, mil rapaces eh e eh, que aproximadamente que van uh -huh. ter acceso É eh, moi sinxelo a plataforma en eh, nadal2020.es eh en está feito para usuarios de internet, pois pues, eh baixo, dun perfil baixo uh -huh. que non teñan nin, non van ter ningún tipo de dificultade a entrar, un proceso similar ao da ITV, sí. onde vas a escoller a a bata e poñer os datos, eh non ten ningún tipo de complicación, tamén pensamos na rapaces que ou ben non teñen dispositivo ou ben non teñen uh -huh. internet, eh se facilita un teléfono para que podan chamar e se desplazará alguén ata a súa o seu domicilio para deixar unha table e podan eh tamén pois facer as súas peticións. Un uh -huh. pouco pensamos en chegar a todo o mundo, que ninguén que de fora é eh, que neste caso pois os nenos do Carballiño pois teñan garantido ese servicio que para nós é importante e eh, tamén se fai, quero recalcalo e recordalo, un guiño tamén ao comercio local. O comercio. Eh, uh -huh. se trata dunha época onde temos que apostar máis que nunca polo local, temos que apostar máis que nunca por porque a roda siga a roda económica siga a circular no Carballiño, os últimos anos pois pensamos ou creemos que entendemos que foron uns bons anos para o Carballiño eh este parón pois o temos que remontar entre todos, por iso tamén pido eh esa solidaridade eh mm. eh esa que se valore tamén a hora de tomar decisións ou asociacións de compra, pois o comercio local E, bueno, gustaríanos tamén recordar un pouco pois, esas datas. Sabemos que pois, para Papá Noel sería ata o 17 de novembro e para os Reis Magos ata o 29, creo, non? Sí, sí, efectivamente. Eh... Cada, xa vai estar disponible a plataforma nos vinderos días, como sí. ben dix, e eh, a xente xa pode escoller tamén que, día, que data quere para un ou outro, eh, non fai falta facelo xa, por moita xente claro. dicir, que non, non vai haber problema, a xente pois pues, tove con tranquilidade, pero que non se durma, porque hai uns prazos que hai que cumprir, uh -huh. porque lógicamente hai que planificarse. Pero bueno, está todo pensado para eh, dar cobertura a todos os rapaces, rapaces eh, e rapazas do Carballiño e eh, que podan disfrutar da máxia do Nadal, que sen dúbida é algo moi importante eh, e eh, queda no recordo non só sí. dos cativos, non tamén dos pais, das nais ou dos avós Que, uh -huh. que, lle -huh. que pois, eh, pasar ese intre con eles. Sí. Ademais, pois, quizáis este ano eh, sexa tamén un pouco diferente para os máis pequenos que non entenden moi ben o que estamos a vivir, e eh, pois é eh, pois, un pouco un aliciente para eles, non? Sí, sí, a verdade é que penso que das grandes vítimas eh, que hai a nivel social eh, desta uh -huh. pandemia, pois os nenos son dos que peor salen parados, porque vemos como as restricións pois eh cortan sí. algo que é normal que o que os nenos xoguen en triles, que os nenos aprendan a xogar a compartir e eh, vemos as dificultades os que temos eh, pequeno na casa, vemos as dificultades que pode ter pois eh, eh, esa esa carencia, non? Si. Sí. Eh, dende logo pois é a situación que nos toca vivir, nos colexios se está facendo por parte do profesorado, pois a verdade un esforzo increíble, uh -huh. e hai que agradecerllo. E os nenos tamén se están comportando de maravilla, vemos que os nenos, a verdade, que son moi evidentes, vemos como asumiron certas como de levar mascarilla ou a distancia ou de non tocarse, ou de que cada un manipuloso e xetos e os teña en orde, pois a verdade que nos den unha lección e penso que, que non nos podemos esquecer nestas datas deles. E, bueno, seguimos falando un pouco do Nadal, sabemos que quizáis non é tanto cultural, pero eh, tamén están xa adxudicadas as luces de Nadal ou alumeado. Eh, non sei se si sabemos xa algunha data, algún inicio para cando se empezarán a colocar, eh, ou, bueno, como está un pouco esta situación? Ben, nos estamos traballando para que na primeira semana de decembro pois, pues, eh, xa poda eh, estar em eh, posto alumeado no Carballiño, un alumeado pois que que leva algunha rúa máis, con respecto a outros anos, algunhas rúas que uh -huh. eh históricamente pois eh, había demanda eh eh agardar pois que que alumeado, que é importante pois eso para que a vila pois de, eh, esa imaxe de, de Nadal eh e da alegría pero tamén é importante que se nos transmiten os comerciantes que, que, que se vexa o espírito navideño de que a xente salga haga pasear, de que a xente faga con responsabilidade, lógicamente, pero que, dende logo, pues, o Carballiño eh, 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 sexa, exemplo, e eh, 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 a xente poda disfrutálo. Bueno, pues esperemos que sí. Vimos que fuimos un ejemplo pues, de medidas restrictivas que, que tuvieron un bo final. Eh, pues también que seamos un ejemplo de recuperación económica con todas estas iniciativas. Sí, la verdad es que, como ya dije antes, vinimos con una trayectoria muy boa. Fue una pena que se truncara de esta manera. Oberado, aparte de las temperatura que hubo, la sí. eh, eh, climatología era muy propicia. para, para o Carballiño, para como se viña desenrolando nos últimos anos, e eh, agardamos que esa remontada, e temos moitísima esperanza eh, en que chegar en este verão en boas condicións, uh -huh. e, eh, nós nos creemos de que o Carballiño vai tirar para diante, temos moitísima fe, pero somos conscientes de que dependemos de da vacuna, uh -huh. do sistema de detección máis eficaz e dende logo pois de que que a responsabilidade de todos supremos esta esta situación. Eu creo que o Carballiño ten moitísimo potencial, temos un gran comercio, temos unha gran hostelería, uh -huh. eh o podemos ver nos últimos anos, penso que que o Carballiño pois eh foi un exemplo de de xestión eh e eh, que se traballou moi ben eh en eh, este verao, por exemplo, a pesar das restriccións, nos víamos co Carballiño, ou nos transmitían así, o Carballiño estaba moi por riba da media en canto a, a visitantes, uh -huh. o, a, se fixo moi ben, apenas tuvo incidencia o COVID ata que chegamos a este mes maldito, sí. eh, pero bueno, penso que, que se estaban facendo ben as cousas, se estaban traballando ben, e a pesar das dificultades, pois pues, a xente estaba remando para ser adiante. Por eso non teño dúbidas en canto pase esta, esta situación, en canto empece a recuperación, o Carballiño ten e debe liderar eh, esta, esta recuperación económica. Seguro que si. Sí. Pois moitas gracias, Diego por estar con nós. Eh bueno, trasladaremos aos nosos espectadores todas estas actividades de Nadal. se anunciamos que temos un anuncio preparado para que pois dende Badal Televisión informar a todos esos pais para que poidan saber eh, cales son esas datas e como será ese proxecto de videochamadas de Papá Noel. Moitas gracias a vos tamén. Gracias tamén aos nosos espectadores por estar con nos un día máis.